Ola, que tal? Son Federico Pérez, eh, para os amigos, e pos resto son Moncho, Josito ou quen queirades. Amigos tamén, eh? Eh, bueno, antes de nada, grazas por pensar en min bueno, pois para colaborar, para botar unha man neste proxecto de 21 días co galego. Espero que este proxecto vai a máis e se poida chamar 42 días co galego e se poida seguir chamando 84 días co galego. Bueno, antes de nada, disculpade pola miña voz, eh, que estou facendo un curso de dobraxe non, é broma. É que veño de pasar unha gripe criminal. Bueno, ao mellor igual nos ven a miña voz para facer unha metáfora, non, sobre o que pode ser, o que é o galego e o que significa para nós. Unha persoa, un home, unha muller, un neno, unha nena, se queda sen se queda afónico non pode falar, se queda sen voz non pode falar. Un pobo se queda sen fala, se queda sen idioma, non pode falar. Entón, pois, intentemos non quedar afónicos, intentemos manter a nosa voz, a nosa fala, o noso xeito de comunicarnos. Poderíamos falar de moitas formas, en moitos idiomas, pero a nós tocounos o galego. É que tan orgullosos estamos disto, non? Eu son fillo dun salmantino, dun señor de Salamanca, dunha de Mazaricos, dunha señora de Mazaricos, e nacín en Alemaña. Puiden acabar falando de todo, pero falo galego. Por qué? Eu que sei. Cadrou así, non sei se puido máis ao lado de miña nai ou do meu pai, pero, bueno, poder puido, está claro, é evidente. Pero, sobre todo, síntome moi orgulloso de ter a mesma lingua que xente tan maravillosa e da que eu tanto aprendín como aqueles catro que están ali atrás. Morris, Alfonso Agra, Josito Porto e Pico, o noso querido Pico, que tamén estivo moito tempo en Nova York, que emigrou, que traballou fora, pero que seguiu conservando o seu idioma, que é o galego, no que sempre se expresou con esa maestría, con esa xenerosidade que el tiña. Así que, amigos, amigas, 21 días co galego, 1000 primaveiras máis, como dicía Álvaro Cunqueiro, para o noso idioma. Falade galego, comede en galego, facede o amor en galego, disfrutade en galego, chorade en galego, nada máis. Bueno, cando me pase esta catarreira, ao mellor gravo outro vídeo, e se non, pois espero que vos vala deste. Veña, unha aperta.